O que tamén é bastante descoñecido e secreto é que as xeras galegas, curiosamente, son moi parecidas a outras que falan tamén gremios de Portugal. Teñen moitas palabras parecidas, compartillan moitas formas de criar palabras, de adquisición musical, incluso algunhas delas, como por exemplo a lafrada, que a falaban e ainda falan algúns albaneses de Bueiro, de Borraso. A lafrada ten máis que ver con xerias de Portugal que con as súas xerias galegas. Incluso o verbo dos Argueñas, que a fala dos canteiros galegos, unha das xerias máis coñecidas de Galiza, incluso era falada no norte de Portugal. Falaban exactamente igual aos canteiros do dominio portugués. Isto é tamén bastante desconocido. Há, por tanto, unha identidade lingüística que vai alén do propio idioma, unha identidade xírica, unha identidade das xerias, entre artesáns galegos e portugueses. E isto leva-nos a identidade cultural galego-portuguesa que foi posta de relevo na candidatura do patrimonio inmaterial que se presentou ao UNESCO. Todos máis ou menos sabemos que hai unha identidade cultural en Portugal, mas esta é moito maior do que normalmente se suspeita. E foi moito máis en épocas recentes en que a Galiza sobre todo nos perdendo parte da nosa identidade. No artigo que escribín no libro da cultura tradicional e desenvolvemento rural falaba destes aspectos, que esa identidade cultural ten que traernos tamén beneficios que podemos tirar partido desde diferentes puntos de vista. Un deles é a propia cultura. En Galiza, aínda hoxe, aínda que a nosa cultura gañou prestixio, continúa sendo unha cultura infravalorada, sobre todo respecto á cultura dominante. É respeitada, mas non é a cultura normal. O feito de que a nosa cultura, coa súa particularidade, coa súa personalidade, pertenza a un sistema cultural asentado, reconhecido internacionalmente, como é o de Portugal e o de España, xa é un valor en sí. E nós, ademais, somos o berce desa cultura que se espallou polo mundo.